Que tal, saudos? 31º debate electoral aquí en Canal Rías Baixas e por primeira vez na historia desta televisión imos ofrecerlles un faladoiro electoral centrado no Concello de Marín. Antes de nada, xa saben que dende a súa casa, a través do Twitter, poden interactuar, participar connosco empregando o cancelo Contrastes Marín. Estaremos encantados, como sempre, de recibir as súas achegas, comentarios, críticas e opinións sobre o que aquí aconteza nos vindeiros 90 minutos de programa electoral. Imos xa presentar os protagonistas desta noite. Aquí á miña dereita, candidata do Partido Popular, candidata á reelección, María Ramallo, boas noites. Hola, boas noites. Candidato do Partido Socialista, Manuel Pazos, boas noites. Boas noites. Candidata do Bloque Nacionalista Galego, Lucía Santos, boas noites. E por último, candidato de Marea Marín, Aarón Franco, moi boas noites. Moi boa noite. E benvidos os catro a este Contrastes, o primeiro Contrastes da historia que dedicamos ao Concello de Marín. Dito isto, se lles parece, imos ata a localidade que protagoniza este debate electoral. O Concello de Marín pertence á comarca do Morrazo, inda que o seu núcleo urbano está a pouco máis de 7 km da cidade de Pontevedra. O municipio ten unha superficie de algo máis de 36 km cadrados e está dividido en 8 parroquias. Perdeu poboación con respecto ao ano 2015. Na actualidade contabilízanse 24.362 veciños, segundo datos do Instituto Nacional de Estatística. Nestas eleccións, os marinenses terán que escoller 21 representantes, os mesmos que hai 4 anos. Na cita coas urnas do 2015, o Partido Popular perdeu unha acta con respecto aos comicios de 2011, quedando con 11 edís. O PSDG conseguiu 4 concelleiros perdendo un representante, mentres que o BNG se mantivo con 3. Na corporación emerxeu unha nova forza, a Marea Marín, con outros 3 edís. Deste xeito, o Partido Popular, con María Ramallo á fronte, volveu revalidar a súa maioría absoluta. Atendendo ao número de votos, o Partido Popular sumou 5.597 papeletas. A formación fíxose co apoio de algo máis do 48% dos electores que acudiron naquela xornada ás urnas. Os socialistas, pola súa banda, foron apoiados por 1.928 veciños, mentres que outros 1.808 elixiron o Bloque. A última formación en conseguir representación, a Marea, contabilizara 1.570 sufraxios ao seu favor. Hai 4 anos, a participación quedou no 58%, 3 puntos menos que no 2011. Bueno, pois xa temos en riba da mesa todos os datos. Ademais das formacións aquí presentes, quero que saiban que hai outras forzas que concorren a estas eleccións municipais que o vindeiro domingo os veciños e veciñas de Marín pois poderán atopar esas papeletas nos colexios electorais. Son as formacións Ciudadanos, Ser de Marín e tamén Podemos. Dito isto, imos coa primeira rolda de intervencións, ese minuto inicial no que cada un dos nosos convidados se dirixe a vostedes, a toda a audiencia de Canal Rías Baixas e, como non, aos seus veciños e veciñas. É o momento da intervención de María Ramallo, da candidata do Partido Popular. Ten por diante 60 segundos aquela cámara. Ben, moitas gracias. En primer lugar, boa noite e moitas gracias por terse acordado desta vez, por primeira vez na historia, de facer un debate sobre o Concello de Marín neste canal Rías Baixas, o que lle agradezo que nos teña convidado. Pero eu, como candidata do Partido Popular, o que quero dirixirme aos veciños e veciñas de Marín para pedirlle de novo o seu apoio. Durante 2 legislaturas tivemos un apoio maioritario, un apoio onde acadamos unha maioría absoluta que nos permitiu gobernar, creo, que con un equipo cohesionado, con moito traballo por diante, e onde se deron pasos importantes en desbloquear determinados temas que levaban enquistados durante moitísimos anos. Eu me presento con toda a humildade, pero tamén con toda a capacidade de traballo de presentar un equipo sólido, un equipo unido, un equipo que nas distintas áreas temos un balance feito, que o iremos desenvolvendo ao longo desta rolda de presentacións, pero tamén cuns proxectos de futuro que penso que teñen que ilusionar os veciños de Marín. Polo tanto, eu agradecer a todos a presencia, o convite a este debate, esperemos que sexa entre todos productivo, porque independentemente do resultado que se teña nas urnas, é bo que sea un debate constructivo. O seu tempo, imos co minuto inicial do candidato do Partido Socialista, 60 segundos aquela cámara. Boas noites, o meu nome é Manuel Pazos, eu son veciño do Canto da Area. De profesión son enxeñeiro de montes e xa fun durante 8 anos concelleiro, 4 deles durante o goberno socialista. E agora encabezo unha candidatura do PSDG-PSOE que ten como diferencia frente a outras candidaturas que fixemos en eleccións anteriores, que unha renovación moi profunda que fixemos nestes 4 anos. Misturamos experiencia con xuventude e incorporamos uns perfis profesionais moi interesantes na nosa candidatura. Preparamos un programa electoral moi serio, moi solvente, moi meditado,
para facer fronte aos principais problemas que nós, os socialistas, vemos en Marín, que son a perda de población, o peche de negocios e a falta de desenvolvemento urbanístico e a parálise urbanística que conleva que moitos veciños non teñan nin vivendas para alugar, nin posibilidade de quedarse en Marín. Grazas, señor Pazos. Imos coa primeira intervención da candidata do Bloque Nacionalista Galego. Aquela é a súa cámara. Moi boa noite, veciños e veciñas. Son Lucía Santos e son a candidata polo BNG. Despois de 8 anos de retroceso no Concello de Marín, as veciñas e veciños teñen o 26 de maio a oportunidade de mudar a situación. Dende o Bloque Nacionalista Galego ofrecémonos como unha alternativa seria e responsable. Ofrecemos o proxecto BNG, que é o que muda realidades e fai os concellos máis habitables e a medida das persoas. Dende o Bloque Nacionalista Galego temos un recoñecemento profundo do noso concello. Temos un traballo feito día a día traballando e falando coa veciñanza, polo que coñecemos perfectamente a realidade de Marín e as necesidades que son precisas. Apostamos pola humanización urbanística, por dotar de servizos necesarios tanto ao rural como ao centro. Apostamos pola potenciación dos servizos sociais e atención a centros públicos de ensino, a dinamización cultural, social e económica, a protección e posta en valor do noso patrimonio cultural. Grazas, señora Santos. Completou xa eses 60 segundos de intervención. Imos co minuto inicial de Marea Marín. Ten por diante 60 segundos, como digo, a aquela cámara. Moi boa noite. Marea Marín é unha candidatura plural, construída a pé de rúa. E como tal, somos veciñas e veciños que detectamos unha serie de problemáticas no noso concello que nos animan a dar un paso adiante e intentar mudar as cousas. Nos últimos 10 anos, Marín, como consecuencia dunha nefasta xestión política que se fixo desde o concello, ven padecendo un debalo demográfico que lle fixo perder máis de 1.200 habitantes. Esa consecuencia grosa, a causa da mala política, ven dada por unha inexistente política de emprego, un inexistente acceso á vivenda pública protexida ou sequera de nova construcción, uns malos servizos, etc. etc. As nosas propostas, hoxe imos expoñelas aquí. Están construídas a pé de rúa, coa xente, nas diferentes asambleas veciñais que vimos celebrando nos últimos meses. É un programa da xente e que hoxe imos propoñer aquí, poñelo en riba da mesa, con un ton educado, sereo, Grazas, señor Franco, completou xa o seu tempo. Bueno, pois completada esta primeira rolda de intervención, se lles parece aos candidatos, comezamos a falar de infraestructuras, de urbanismo, tamén de dotacións de servizos públicos. Vou comezar preguntándolle á candidata á reelección pois polo traballo feito nestes últimos anos e tamén polos proxectos en materia de infraestructuras que aínda temos de mente. Pois efectivamente, cando un tenga a sorte e o honor de gobernar Marín durante uns anos, neste caso levamos 8 anos ao frente do equipo de goberno, hai distintas áreas que creemos que hai que facer un balance e tamén presentar uns proxectos de futuro. Dentro do balance que podemos presentar está a reforma urbana do casco urbano de Marín, realizada nun primeiro momento a través do Plan Arela, que nos tocou executar a xestión do cambio de mudar as rúas, sobre todo do casco antigo e do casco histórico de Marín. Esa reforma estendeuse por moitas rúas, por moitas calles, non só do centro, sino tamén dentro do casco urbano, pero máis alonxadas do propio centro, que permitiu, sen dúbida, facilitar e mudar a forma de vida dos veciños e veciñas de Marín dese entorno. A partir de aí seguimos tamén co traballo nas parroquias, co tratar de acercar os servizos ás distintas parroquias de Marín que creíamos que era fundamental e importante, mellorar a mobilidade, mellorar os accesos, mellorar os camiños, mellorar determinadas zonas que se encontraban en estado deteriorado e tamén conseguimos fondos para iso. Todo isto, toda esta mellora urbana, todos estes fondos, conseguindo subvencións a través de distintas administracións, é dicir, non só porque o orzamento municipal é un orzamento escaso, que prácticamente para inversións é imposible, hai que conseguir fondos de outras administracións, a través da Diputación de Pontevedra, a través da Xunta de Galicia, a través de fondos europeos. Nos traballamos con todas as administracións, tratando de conseguir fondos para ese proxecto que nos debe unir a todos. Eso conforme a reforma urbana, pero traballamos en materia de turismo, traballamos en materia de medio ambiente, traballamos en obras de saneamento. De feito, só hai que chegar a Marín e ver como está en obras un colector, unha obra importante que vai permitir facilitar o saneamento de cara á depuradora de Praceres, que é a depuradora que a nos pertence. E, polo tanto, seguimos con ese proxectos e con ese plan de obras importantes. Temos en mente seguir mellorando rúas do casco de Marín e seguir mellorando tamén sendas que unirán as parroquias co propio casco urbano de Marín. Falaba
a candidata á reelección de moitos proxectos executados nestes últimos anos, a ver unha valoración por parte do Partido Socialista e tamén eses proxectos que vostedes, se chega á alcaldía, lle gustaría executar. Nós no Partido Socialista fuximos das obras faraónicas e das promesas incumplibles, xa non as incumplidas, sino as que tampouco se van a poder cumplir, non? O Partido Popular no ano 2011 prometeu dotarnos dun auditorio multiusos, por exemplo, de facer 2 aparcamentos soterrados, de comprar o inmoble de Pais Baladrón e reformalo. No 2015 prometeu un suelo empresarial, ampliar a residencia de terceira idade. Agora vemos un programa onde se promete unha nave de deportes náuticos, unha piscina de agua salada. Nos fuximos desas promesas que o tempo demostra que son falsas. Para nós, como falábamos de fixar población, é fundamental a aposta pola Oficina Municipal da Vivenda, que persigue dar facilidades ás persoas que queran alugar, garantizando o cobro das súas cuotas e cubrir os posibles desperfectos que poderán ter mediante un seguro de responsabilidade colectiva para todas as vivendas que se adhiran ao plan. Queremos reformar íntegramente a gran manzana do Parque Guren, cun parque en superficie e aparte cun aparcamento soterrado, e queremos dar servicios ao rural. Dúas das principales medidas que temos para o rural é comezar a estender a rede de agua potable, porque temos un verdadeiro problema. Os veranos son cada vez máis longos e máis secos e xa tivemos problemas hai 2 anos, e queremos crear unhas brigadas conxuntas coas comunidades de montes que poidan atender as demandas pequenas pero importantes para as parroquias, de limpeza de cunetas, puntos de luz, lavadoiros, sendas fluviais, etc. Moi ben, pois imos escoitar as propostas do Bloque Nacionalista Galego. O noso Concello precisa un proxecto definido, un horizonte caro que camiñar. E nestes temas, do mesmo xeito que noutras áreas, o Partido Popular ven demostrado sobradamente que carece de proxecto. Un concello como Marín non se pode gobernar a base de improvisacións que salen no momento. En primeiro lugar, dende o BNG apostamos polo desenvolvemento do Pesón. Non pode seguir metido nun caixón durante 7 anos como leva. Hai que facer as modificacións que sexan necesarias e poñelo a andar dunha vez por todas. Dende o BNG presentamos un proxecto co foco posto na necesaria reforma urbana, abrindo dunha vez por todas Marín ao mar, mellorando a conexión da vila con toda a contorna natural que temos. Marín non pode seguir continuar vivindo de costas ao mar. Hai que sentarse, facer negociacións tanto con a autoridade portuaria como coa Escola Naval Militar e empezar a volver a que ofrezcan espazos para poder abrir Marín ao mar. Marín ten que volver a recibir eses espazos. Apostaremos tamén pola protección de edificios emblemáticos de Marín e rehabilitación de vivenda en contraposición á demolición. É importante rehabilitar o casco vello, polo que, dende a nosa parte, potenciaremos a área de rehabilitación integral, humanización, integración dos barrios como a Cañota, Loira, Pedreiras, Mogor. Marín ten que medrar e eses barrios teñen que formar parte de Marín. Noutra orde de cousas, tamén compre dar solución á importante carencia e deficiencia en canto a infraestructuras culturais. No século XXI, Marín precisa unha biblioteca en condicións e un concello como Marín de 24.000 habitantes precisa dunha vez por todas o ansiado auditorio. Precisámolo máis, precisamos espazos onde a veciñanza poida gozar dunhas condicións dignas e poder disfrutar de eventos culturais. Neste sentido, tamén levaremos a cabo unha importante reforma na zona da entrada do porto que conecte a vila de Marín. A Alameda ten que estar conectada co paseo marítimo. Bueno, temos que escoitar o candidato de Marea Marín. Hai unha realidade que parece que aquí se xa a comentar, segundo a intervención da señora Ramallo, que nos parece, desde o noso punto de vista, que nos alosa completamente da realidade. Marín está pagando as consecuencias de que se tiera aprobado tan tarde un plan xeral de ordenación municipal, un plan de urbanismo. Houbo 2 intentos fallidos, finalmente se aprobou un plan de urbanismo no ano 2012, que o goberno ata o día de hoxe ten guardado nun caixón e que non desenvolveu, un plan urbanístico, por certo, que foi aprobado por todos os partidos tradicionais e que sentenza tras sentenza judicial se vai anulando por zonas, como é o caso do chan industrial, como é o caso da aberración de ter situado o Monte Pituco como chan dotacional industrial.
e que ademais permitiu levar adiante unha serie de desfeitas no ordenamento urbano que a súa vez provocaron unha perda de identidade en Marín. Nos diante desto, témolo moi claro, o plan urbanístico, dentro do que non está judicializado, evidentemente, hai que empezar a desenvolvelo. E debemos empezar a desenvolvelo por varios motivos. Primeiro, o acceso á vivenda pública protexida. Hai que reordenar, señora Ramallo, dunha vez por todas, e non sea a proposta que vamos a levar adiante o solar de Méndez Núñez. Aí o plan urbanístico contempla a construción de vivenda pública protexida. Hai que buscar o financiamento, a cooperación con outras institucións, pero iso leválo adiante. Do mesmo xeito, que tamén entendemos no sentido da rehabilitación de que Cantodarea pasa por unha profunda crise. O barrio mariñeiro tradicional de Cantodarea, o barrio de toda a vida, o barrio no que vivían as nosas aboas está absolutamente degradado. E nós temos moi claro que se chegamos ao goberno imos tirar unha liña de subvencións como a do ARI para rehabilitar ese tipo de vivenda. Desde o punto de vista das comunicacións por estradas tamén é fundamental empezar a adoptar solucións en función das propias demandas da veciñanza. Como vostede sabe moi ben, nos levamos unha proposta a pleno onde contemplábamos a rotonda da Brea, que consideramos que debe de ser a futuro a conexión KPO 551. Do mesmo xeito que moitos veciños do lugar do Carragal, xa remato, nos trasladan que nas estradas que están ao jarón das súas vivendas se está soportando un tráfico de moi alta intensidade porque é inexistente a conexión coa circunvalación. Nós temos moi claro que imos afondar nese sentido porque é fundamental para circunvalar Marín sin facer unha nova circunvalación. Bueno, agora que cada un de vostedes xa puxo sobre a mesa os seus primeiros argumentos, quero convidar a que debatan, a que falen entre vostedes. Eu vou ir repartindo as quendas de intervención, pero iso non exime que poidan intervir cando así o consideren, a pesar de que estea outro dos candidatos no uso da palabra, poden se queren retrucar e tamén achegar o seu punto de vista sen roubar, evidentemente, a quenda a aquel que lle corresponda neste momento. Falándose xa de cuestións de humanización, do pexón, de obras faraónicas, bueno, moitos asuntos sobre a mesa. Voulle devolver a palabra á candidato do Partido Popular. Bueno, lle agradezo porque como todo o mundo se dirixe a min, así me dá pé a tratar de ir contestando. Pero bueno, respecto ás propostas do Partido Socialista, unha oficina de vivenda xa existe. Non só xestionamos o ARI do casco antigo, sino que xestionamos as axudas de vivenda. A oficina leva aberta todos os anos prácticamente desta legislatura e de anterior. Gran Manzana no Parque Guren, efectivamente, hai que tratar de facer un parque subterráneo, non estou de acordo co que di o BNG que ten que ser gratuito, os parques subterráneos ten que ser de pago, como na calquer ciudade, incluso nas que goberna o BNG. Fixemos un estudio de facelo nos terreos do Porto, non é posible desde o punto de vista económico, non dan os números, e temos un estudio para facelo no Parque Guren. E vostede decía, señor Pazos Lamoso, proxectos faraónicos. A verdade é que sí que foi un proxecto faraónico facer o novo centro de saúde, e aí está, porque priorizamos esa infraestructura sanitaria sobre outras. E nesta seguinte legislatura priorizaremos unha infraestructura cultural como é o centro cultural. Nos propoñemos que sea nos terreos do Porto, aí están os terreos, e propoñemos que se faga cos fondos europeos que para eso se solicitaron e para eso hai 2 millóns de euros. O resto haberá que pedir colaboración da Xunta de Galicia. Pero efectivamente priorizamos a sanidade pública e o centro de saúde público sobre a infraestructura do auditorio. Si é a que ten que decir que lle debemos, perfecto. Pero priorizamos outras infraestructuras. Fixemos unha nova escola infantil en Seixo, con 41 plazas que están perfectamente, cheas desde o primeiro momento porque hai esa demanda. E creo que eso é o que hai que apostar. Respecto do que di o BNG, improvisacións, o pexón nos caixóns, eso decía tamén o representante de Marea. Mire, o Plan Xeral de Urbanismo de Marín nos levou a aprobarlo 34 anos. 34 anos. Decía vostede que hubo 2 intentos fallidos. Perfectamente. O Partido Popular no ano 1999 deixou un plan que se tirou á basura. E probablemente hoxe non teríamos a maioría dos problemas que temos, incluído o de despoboación, nin o problema de vivenda, se hubiésemos aprobado un plan xeral no momento en que a construción repuntaba en un momento en que non era de crisis económica, sino que se tiña poder construído moita vivenda. Imos co Partido Socialista. Señor Ramallo, vostede fala de que xa existe unha oficina municipal da vivenda, o problema é o que fai esa oficina municipal da vivenda, non? Porque é importante, o funcionamento do ARI
non foi quen de cambiar a realidade do noso casco antigo. Está exactamente igual, María, que hai 4 anos e que hai 8 anos. Eso é así. Nós o que decimos é que agora mesmo se unha persona ou unha parella xoven quere alugar en Marín e vivir en Marín, non pode. Hai hoxe en día en Marín 13 vivendas en aluguer para todo Marín, a prezos que vostede sabe que son de 500, 600 e 700 euros. A xente se marcha a vivir a Pontevedra, a Bueu, a Pollo, porque Marín non ten esa posibilidade. Nós o que decimos é que esa oficina ten que ser proactiva e ten que traballar por e para poñer unha bolsa de aluguer para que a xente poida alugar a súa propia vivenda con unha garantía de cobro. Falaba do parque soterrado en Eguren, que lle parece importante. A min me costa a veces seguirlle o discurso do Partido Popular. É dicir, lles parece importante o parque Eguren, co cual, entendo que igual que en 2011, igual de 2015, o volven a propoñer en 2019, pero acaban de facer 161.000 euros nun parque infantil donde vai a ser demolido para facer o parque subterráneo. De demolido nada. Espera un segundo. Bueno, pois se non é demolido, despois de gastar 161.000 euros para facer un parque soterrado, o vexo moi complicado. De demolido nada. Despois, dice vostedes que os números non dan para o parking. Efectivamente, pode ser que os números non den, pero tampouco dan os números nun pabellón de deportes, pero consideramos prioritario e o facemos, ou tampouco dan os números nun auditorio e é prioritario. O parking ten unha función de consolidación da poboación fundamental. A xente non vive no casco histórico porque non ten, entre outras cousas, onde deixar un vehículo. Hai xente que quere vivir e reformar unha vivenda, pero ten que sacrificar a planta baixa para facer un garaxe, co cual se renuncia a esa posibilidade. E despois, fala de que fixo do proxecto faraónico de que conseguiu o centro de saúde. Hombre, o centro de saúde do Concello de Marín costoulle 0 euros. 0 euros, porque foi unha aportación da Xunta prometida tantas veces e incumplida outras tantas. Non fixeron porque nós fomos quen de conseguir os terrenos. Antes deso non o podíamos facer. Quen do Bloque Nacionalista Galego? Respecto a proposta de facer un parking soterrado e que polo que apostamos o BNG, que é inviable, si hai concellos que realizan parkings privados e concellos ademais gobernados polo BNG, temos exemplo pois o de Rianxo, onde si se fixo o parking soterrado e público para toda a veciñanza e todo aquel que queira ir a Rianxo. Nos o que propoñemos é un estudo de reordenación das zonas de aparcamento e eliminar dunha vez por todas a zona de aparcamento da Praza de España e así abrir dunha vez por todas Marín ao Mar. Hai que buscar alternativas, o que non se pode é apostar por un parking privado. Iso podemos apostar sempre e cando que iramos acabar de matar Marín e que a xente non pare no noso pobo. Entón, si, fagamos un parking privado. Hai un pesón aprobado hai 7 anos. A que esperamos para poñelo a andar? Xa vai sendo hora de desenrolalo. Creo que tivemos tempo de sobra. Respecto ao que comentaba do centro de saúde, levounos máis de 30 anos ter un centro de saúde en condicións. De todas maneiras, que este funcionando correctamente, falaremos despois noutra quenda sobre isto. Pero imos ter que esperar outros 30 anos para poder ter un centro cultural en condicións? Hai que esperar outros 30? O Partido Popular leva gobernando 8 anos de maioría absoluta. No seu programa anuncian un centro cultural. Hai 4 anos anunciaban tamén un centro cultural e hai 8 anos tamén. Aos marinenses podolles a dicir que dentro de 4 anos o programa do Partido Popular volverá a prometernos un centro cultural en condicións para Marín. É o que nos queda. As carencias e deficiencias do noso Concello en materia de servizos públicos son moi importantes e estamos carentes deles. E se nestes 8 anos o Partido Popular non levou a cabo ningunha actuación relevante, por que imos a esperar agora? Marea Marín. Ben, respecto do plan urbanístico, bueno, efectivamente, podemos falar do plan urbanístico do ano 99, pero tamén podemos falar do plan urbanístico que marineses independentes, concretamente Alfonso Epifanio, deixou feito e que tamén se tirou pola borda. Exemplos hai de abondo, absolutamente de abondo. Si, no 2003, efectivamente, foron vostedes os que tiraron pola borda ese plan urbanístico, efectivamente. Respecto do parking, señora Ramallo, vostede aquí acaba de dar prova de que o pezón está guardado no caixón e de que apenas deben de mirar para él. Nós temos unha proposta moi clara. Marín, o centro de Marín, debemos estiralo o máximo posible. No canto da area hai 2 parcelas dotacionais que Marea Marín propón, en primeiro lugar, cunha delas que ten 2.000 metros cadrados, nesa parcela se construa o novo auditorio para non poñer unha nova pantalla fronte ao mar,
que efectivamente debemos achegar o mar a Marín, e por outra banda hai unha parcela de 1750 metros cadrados que propoñemos destinar a aparcamento, sin necesidade de privatizar o espazo público que para que vostedes levan traballando durante estes 4 anos e vostedes sábeo. Suprimiron moito aparcadoiro, vostedes solicitaron un estudo para a construción a viabilidade dun aparcadoiro debaixo da Praza de España que lle saiu negativo. Non había esa necesidade e vostedes levan creando esa necesidade ao longo destes 4 anos. Por tanto, como xa lle digo, nos non estamos tampouco pola privatización do espacio público e a nosa alternativa é moi clara, facer utilización desas dúas parcelas, ben así recollido no plan urbanístico, e con esa dotación de servizo público. Como tamén consideramos que, efectivamente, para chegar ao mar a Marín, hai que recuperar o proxecto de soterramento da Avenida de Ourense, con colaboración de varias institucións, con colaboración da Xunta de Galiza, do Concello de Marín e, por suposto, da Autoridade Portuaria, como fai a Autoridade Portuaria en Vigo, que invierte cartos en obra pública. Consideramos eso fundamental. O futuro de Marín pasa por aí, polo soterramento do tráfico rodado, que pasa pola Avenida de Ourense, e a peonalización de xeito que, cara a esa ventana, cara a esa fiestra que nos queda cara ao mar, que o Paseo do Alcalde Blanco, pois haxa un achegamento. Bueno, se quedou algo no tinteiro sobre todas estas cuestións de infraestructuras e urbanismo, aproveiten, imos facer agora unha rolda rápida, 1 minuto por formación e marchamos a publicidade. Ben, dúas cousas. Unha do Plan Xeral. O Plan Xeral costou moitísimo aprobalo. Hubo 13 recursos donde prácticamente hai que modificar uns temas puntuais. O tema do parque empresarial, que saiu en contra, e outros temas, como foron as antenas de telefonía móvil, precisamente o polígono do que vostedes falan, Méndez Núñez. Unha vez que se modifique, continuaremos. Pero claro, tamén para desenvolver un plan xeral fai falta que a situación económica tamén mude. E esa iniciativa privada. Vos estades falando moitas veces de temas e de zonas e de parcelas que teñen propietario. Un dispón facer determinados equipamentos en parcelas que non é posible. Respecto do auditorio, a segunda cousa. Nós queremos facer, e así o levamos dito desde fai máis dun ano, me faltan propostas de outros grupos que non sei onde pretenden facelo, nos terrenos portuarios. Nos terrenos portuarios, o Partido Socialista, no ano 2007, cando gobernou, levaba no seu programa electoral facer un centro de ocio. E nós sempre, cando estuvemos na oposición, dixemos, en vez de centro de ocio, que ao final non foi adiante, facer un centro multiusos, porque é o sitio, e non é que o diga Marín nin que quera o PP, e que hai moitos sitios con zona portuaria que teñen un equipamento destas características, e penso que sería importante para Marín. Eu si salimos deste debate tendo claro todos que non podemos improvisar ubicacións de auditorios, nin de como avanzamos cara ao mar, nin de como nos diseñamos unha nave de deportes náuticos, esa lería contento. Mire, nós temos a nosa proposta de auditorio, e a temos, cada un ten a súa, pero de verdade eu creo que o seu é que un equipo de urbanistas nos definan a mellor posición e nos expliquen como ten que ser. Escapo das ocurrencias, señor Ramallo, porque acabamos propoñendo un auditorio na Punta do Muelle, como ocurrencia, sí, as ocurrencias en política despois se transforman en promesas electorais, eso ten un problema. O planteaban nese espacio. Despois, dese espacio falamos de hai lo menos 16 anos, señora Ramallo. Moito ten cambiado todo isto, porque, por exemplo, daquela época non tiñamos o soterramento, non formaba parte desa candidatura, señora Ramallo. Estaba Toneco de alcalde e non formaba parte desa candidatura, ni siquiera estaba, penso que afiliado. Non podo estar máis en desacordo con María Marín co BNG, co tema do parking soterrado privado, porque é un modelo absolutamente compatible con aparcamentos de borde públicos e gratuitos. A ver que di o BNG. Marín, o que está claro é que precisa un proxecto serio e de cara ao futuro. A veciñanza de Marín demanda centro de día público, demanda unha biblioteca en condicións, demanda unha casa da mocidade, demanda un auditorio dunha vez. Precisamos unha nave de deportes náuticos, por certo, aprobada en pleno ao principio da legislatura. Onde están todos eses servizos? O Partido Popular, en 8 anos de goberno, con amigos na Xunta e no Estado ata hai ben pouco, non fixo nada, non fixo as xestións. Por que imos ter que creernos agora todas estas promesas? Dende o BNG tendemos a man e levamos un proxecto serio e contrastado para dotar a Marín de todas esas necesidades. Non prometemos grandes obras, sino que queremos dotar de servizos os servizos que son necesarios e demandados. Non imos con falsas promesas. Últimos segundos para María Marín. Eu descoñezo absolutamente, nos descoñecemos cal é a proposta do Partido Socialista de cara ao auditorio, descoñecémbola. Estando de acordo
en que non pode ser unha improvisación. Señora Ramallo, falando de improvisacións respecto do auditorio, porque no 2011 o auditorio iba na metade do Paseo Alcalde Blanco. Agora vai onde está a esplanada de aparcamento da Praza de España. O Ateneo Santa Cecilia, que ten uns terreos que intentou cederlle ao Concello de Marín para a construción dun centro cultural, siguen esperando por unha resposta. Por tanto, dentro disto, e como nós consideramos que Marín non se circunscribe únicamente o espazo ou a contorna da Alameda, entendemos que é unha oportunidade para estirar o centro cara a Canto da Area, facer utilización das parcelas con dotación de servizos públicos que hai establecidas detrás da igrexa de San Xosé Obreiro. E nos vamos a defender esa proposta. Hai dúas parcelas, unha para o auditorio de 2.000 metros e outra de 1.750 metros cuadrados. Bueno, pois primeira pausa publicitaria da noite, descansamos un chisco e de contado estamos aquí de volta. O Contrastes mira esta noite por primeira vez cara ao Concello de Marín. Agora nesta parte do programa imos falar de economía, de emprego, de sectores productivos e tamén do turismo. Ten a palabra o candidato socialista e voulle preguntar polas súas propostas para mellorar a economía e tamén para xerar máis postos de traballo na localidade. Pois, mire, as nosas propostas van enfocadas ao autónomo, ao comercio e ao desenvolvemento de solo para uso empresarial. Para os autónomos propoñemos un espacio de coworking, un lugar onde a xente poida asistir, ter un lugar de traballo, salas de reunións onde poida desenvolver a súa actividade formativa, a súa actividade de negocio. Para o comercio, que en estes 8 anos fecharon o 15% do noso comercio Marín, é un dato moi preocupante. Nos vimos de reunirnos con Estrela de Marín, coa CEMAS, con a Asociación de Comerciantes de Seixo, e lle propusimos a creación da zona comercio, un espacio habilitado por e para os comercios, para que a xente poida desplazarse, ter un lugar onde aparcar, facer unha compra de 30 minutos e poder continuar sen que estén os vehículos aparcados nas principais rúas durante días. Eso levamos ao pleno, aprobouse por maioría de todos os grupos, pero o grupo de goberno desenvolveu. E despois temos que replantearnos moi seriamente o tema do solo empresarial. O solo empresarial de Marín está claro que o industrial é o porto, é o gran motor industrial do Concello, pero tras as sentencias do Pexón é necesario estudiar en detalle pequenas parcelas compatibles co lugar onde se ubican, onde a xente poida ter un pequeno taller, un negocio que non sea de impacto nin agresivo, sino compatible con ese medio, e nesa nos comprometemos. Bueno, pois imos escoitar o BNG. Marín precisa dunha importante inyección de dinamización económica e, como dicía no anterior bloque, a actuación do goberno nestes 8 anos foi inexistente. Dende o BNG propoñemos a realización de plans de emprego para persoas en risco de exclusión social, especialmente para mulleres, xa que son as que sufren maioritariamente a falta de traballo e a falta de oportunidades. O Concello ten que apostar claramente polo comercio local e para eso ofrecemos actuacións efectivas, impulsando rebaixas fiscais, como pode ser o IBI, o IAE, o ICIO, a novos comercios e empresas que queiran instalarse nas zonas degradadas do casco vello, facilitarlle todo isto, tender a man e axudar e axilizar todos os trámites. Crearemos tamén a figura do dinamizador económico de Marín, que terá como funcións tanto coordinación como impulso e realización de políticas de fomento do comercio e industria local. Precisamos apoiar o comercio e que veñan novas persoas, nova xente a Marín a apostar por Marín, a dar vida. Constituiremos tamén o Consello Económico e Social como órgano consultivo. O noso Concello non pode aturar máis o descenso de poboación por mor dunha política económica inexistente. Entre as súas funcións estarán a elaboración dun plan de emprego juvenil en Marín. Hai que apostar pola xuventude e que non teña que marchar para outros concellos. Bueno, pois a ver que propostas ten o candidato de Marea Marín. Os gobernos dos últimos 10 anos, como comentábamos antes, forzaron ao exilio a máis de 1.200 persoas. Nos mesmos, na nosa candidatura, a xente da miña idade, 30, 35 anos, a maioría das nosas amizades marcharon de Marín porque non hai oportunidades de emprego.
que nós temos moi claro que hai que poñer un plan de choque en marcha canto antes para paralizar, por unha banda, o exilio demográfico que está a vivir Marín, e por outra banda tamén que vaya orientado incluso a incentivar o regreso de todos aqueles que marcharon en moitas ocasións por unha falta de emprego de poder facer unha vida na súa vila. Nos aquí imos destinar unha partida orzamentaria de 250.000 euros para un plan, como xa digo, de emprego para xente menor de 30 anos e para que moitos retornen, para bonificar as empresas que contraten ou ben a xornada completa ou con contratos que teñan un mínimo de 2 anos de duración. E así mesmo apoiar as iniciativas emprendedoras dos autónomos da pequena e da mediana empresa, os locales de coworking, o financiamento, por exemplo, dunha liña ADSL, bonos enerxéticos, incluso rebaixas do IBI, según a contratación e según o tipo de sector productivo. Pero así mesmo, sorpréndeme que ningún, por ahora, dos candidatos, nin do Partido Socialista, nin do BNG, e moito menos conto co Partido Popular, falaron do rural. O rural en Marín ten unhas condicións maravillosas para xerar emprego, maravillosas. Porque temos comunidades de montes moi activas, como é o caso da comunidade de montes de San Tomé, como é o caso da comunidade de montes de San Xulián, ou a Dardán, ainda que un pouco máis pequena, e consideramos que é imprescindible establecer mecanismos de cooperación. Marín ten monte, e o monte neste país, en Galicia, é un xerador de emprego bestial. Nos aí temos moi claro, ademais, que o noso modelo é Manzaneda. Así mesmo, hai unha cousa que nos veñen trasladando nas diferentes encontros veciñais que facemos polo rural, que moitas veces pois hai fincas desutilizadas que non se utilizan pois porque hai xente envellecida que non pode pois limpalas. Por exemplo, facerlle o mantemento. Nos o que propoñemos con eso facer un banco de terras e impulsar o cooperativismo agrario. Marín ten un sector agropecuario moi forte, pulsante e que hai que reforzar, e deste Concello debemos de colaborar con ele. Ainda temos que escoitar a candidata a reelección. Ben, eu vou, na miña intervención, vou a facer dúas cousas. Primeiro, apostillar algunha das intervencións existentes e logo facer un pouco o proxecto de futuro. Claro, eu escoitar tanto o Partido Socialista como neste caso en Marea falar de espacios de empresas, de coworking, e que xa o temos en Marín. Está habilitado un viveiro de empresas que está funcionando a través da Asociación de Jóvenes Empresarios, que está captando persoal e que se irá a poñer en adiante. Xa o temos. Xa temos colaboracións con Estrela de Marín e xa temos colaboracións con ACEMAS para dinamizar moitas cousas relativas ao comercio. Non fai falta crear, como decía a candidata do BNG, un Consello Económico Social. Temos unha mesa local de comercio, donde tanto asociacións de comerciantes como a Asociación de Praza de Abastos traen as súas políticas dinamizadoras, os seus plans de actuación, e desde o Concello tratamos de, en fin, de traballar en conxunto. É un pouco do que aquí se dixo en común. É verdade que temos unha necesaria e unha necesidade de poder ter solo empresarial. Estou de acordo co solo industrial de Marín e o Porto de Marín. É a principal empresa de Marín, o Porto, donde ademais conseguimos que ao longo destes anos, a mí me tocou gobernar en época de crisis económicas, donde as empresas o estaban pasando francamente mal, pero aí hubo a posibilidade de inxección económica para os asteleiros de Marín, e hoxe podemos decir que temos asteleiros en Marín como Nodosa, que despois comprou Factoría Naval, que estaban en moi malas condicións e que ahora mismo é un asteleiro punteiro que está xerando moitísimos postos de emprego. O noso emprego está no Porto, efectivamente, no sector servicios, e hai que seguir dinamizando tanto o tema de comercio para tratar de que se faga ese repunte, que por certo é moi pasa exactamente tamén noutras cidades. E penso que Marín, efectivamente, si temos esa posibilidade de desenvolver determinadas zonas, sobre todo dos cascos e tamén das parroquias, en facilitar, bueno, pues esa apertura de comercios que podan xerar esa, sen dúbida, dinamización. Estamos totalmente de acordo. É verdade que no Plan Xeral de Urbanismo a única zona que levábamos escrita, que era a zona de Montepituco, resultou desbotada por parte dos tribunais, e tiñamos tamén apuntalada no Parque en literatura, cousa que me empreguei moitísimo, porque tuvimos moitísimos debates cando foi a redacción do Plan Xeral, e quedou apuntada a zona de Pastoriza por un empecinamento nos, e penso que unha posibilidade de buscar o que decía o candidato, pero aí temos que estar todos de acordo, buscar zonas, non como se buscaron antiguamente, que o que xeraron foi movimento veciñal en contra, e houbo que acabar eliminando as propias zonas do planeamento. Entón, non caigamos de novo nesos errores, busquemos zonas que sean fáciles, aptas, medioambientales,
medioambientalmente posibles, porque senón empeñarnos en algo imposible, para desenvolver esos pequenos proxectos, esos pequenos proxectos empresariais que penso que é unha necesidade. Bueno, xa se falou do Porto, evidentemente como motor industrial do Concello, tamén do sector empresarial, do sector primario, tamén do sector servizos. Doulle de nova palabra ao candidato do Partido Socialista. Me alegra saber, María, que nos atopamos nese punto de buscar xa non os grandes solos empresariais que son tan complexos e tan problemáticos, sino buscar os solos compatibles. A miña número 2 é unha arquitecta urbanística fantástica para todo isto. Mire, falábamos do Porto. O Porto, señor Ramallo, había que decir moitas cousas sobre o Porto. Primeiro, defendelo. Nós estamos totalmente a favor do seu empuxe, pero o Porto ten que entender que nós tamén aspiramos a cuestións do Porto. Nós temos actualmente o 3% dos terrenos ganados ao mar, só o 3% son de uso público. En Vilagarcía están plantexando chegar ao 30%, é dicir, o Porto ten que ser xeneroso con Marín, igual que Marín o foi co Porto. E o Porto ten que apostar por actividades que xeren emprego, non ten que apostar por contenedores baleiros na esplanada da Plaza de España, non, eses non teñen por que estar aí, son baleiros, non son ni siquiera en tránsito. Ten que apostar pola construcción naval, pola pesca e polos transformados do mar. Ten que deixar de ser un devorador de superficie e ser un xerador de emprego, porque pode ser moito máis, porque o espacio é limitado e pode ser moito máis. O señor Arón decía simplemente que decía que non sabía as nosas propostas do rural, lle invito a que lea o programa porque ten unha moi clara de emprego no rural. De emprego rural ten unha moi clara que pode ler, se non a leu, e simplemente por apuntar. O viveiro de empresas levamos 2 anos parados, sigue sin abrirse, o coworking non ten nada que ver con viveiro de empresas, está instalado noutro espacio, ten outra finalidade de outros usuarios, e decir que nos propoñemos unha escola municipal de idiomas para que os rapaces que chegarán a ser traballadores teñan un plus de formación sobre os restos. Bloque Nacionalista Galego. Efectivamente, a señora Ramallo tendíanos a man para traballar en conxunto por unha zona empresarial. Fagámolo xa, nos estamos desexando facelo, cando queira. O que non pode ser é que iso quede ditouse aquí e logo non se leva adiante. Nos estamos desexando darlle resposta a todas as empresas que están funcionando en Marín sen licencia. Estarán encantados de que por fin lle demos unha solución e poidan estar legalizados. Respecto ao plan dinamizador, é que precisamos elaborar ese plan, precisámolo urxentemente. Non é suficiente, inda que aí están facendo un gran traballo coa mesa local das asociacións locais. Necesítase potenciar todo iso. Respecto ao que decía o compañeiro da Marea, non nomeamos o rural porque non queremos adiantarnos nos temas. Estamos esperando o bloque terceiro, onde se fala do rural, e aí falaremos das propostas polas que apostamos polo rural. Evidentemente, claro que apostamos polo rural. Marín ten que medrar en todos os sentidos, e non nos podemos esquecer, evidentemente, das parroquias que suman moito ao noso concello. Bueno, pois escoitamos o candidato de Marea Marín. Sí, por empezar polo final, señora Santos, eu non me refería a que non tiveran propostas de rural, sino de emprego no rural, concretamente, por aclarar o asunto. Efectivamente, o Porto é un xerador de emprego en Marín, pero non suficiente. E a prova é que Marín é un dos concellos da Bisbarra que ten unha taxa de paro máis alta. Por iso hai que buscar outras saídas. E, efectivamente, hai que buscar tamén espazos de convivencia co Porto, indiscutiblemente. Marín entregoulle o máis prezado ao Porto. Un Porto que, por desgraza, ademais, se está convertindo nun porto máis industrial que pesqueiro, por desgraza. Iso hai que darlle unha volta. Fala vostede do viveiro de empresa, señora Ramallo. Non me faga decirlle o que nos traslada moitas veciñas e veciños cando van a buscar información ás institucións municipais. Porque saben como entraron. Por tanto, eso hai que dinamizalo, potencialo. Nos insistimos no noso plan de xeración de emprego juvenil. Ten unha partida orzamentaria moi clara de 250.000 euros que ademais temos moi claro de onde van a sair. Despois na parte final deste bloque xa entraremos máis en profundidade a este respecto. E tamén ter moi claro que na xeración de emprego é moi importante dinamizar o comercio local, do que aquí non se falou a toda agora,
E a Praza de Abastos. A Praza de Abastos é fundamental. A Praza de Abastos tiña unha vida hai anos que a día de hoxe non ten. A Praza de Abastos a día de hoxe se sobrevive e grazas única e exclusivamente ás actividades que a Asociación de Praceiras fan. A Praza de Abastos ten que volver a ser o eixo vertebrador do comercio local en Marín e, por suposto, da propia praza. Bueno, pois imos coa candidata a reelección de novo. Ben, por último, por dirixirme ao candidato da Marea, porque como reincide nos programas de emprego, eu non sei se sabe que levamos 5, xa perdían a conta, non sei se son 5 ou 6 edicións do programa Emprego Marín, non lle chega para nada 250.000 euros. As competencias de emprego non as temos os concellos. Nós somos colaboradores de distintas administracións, pero os programas de emprego se xestionan a través de outras administracións, como neste caso é a Xunta de Galicia. Levamos 5 programas de emprega Marín, onde damos cursos de formación a xente que non acadou determinada formación e que lle permitan a súa inserción na vida laboral, con notable éxito. Temos programas de lanzadeira de emprego, un se está desenvolvendo nestes momentos, e se está desenvolvendo en aras a buscar eses perfis, esa integración no mundo laboral. O sea, algo temos feito, en fin, vostede, como di, vai ao Concello, non reciba información, home, eu teño que romper unha lanza polo servicio e a Oficina de Emprego de Marín que orienta e que dentro da formación que se dá é bastante viable. Eso respecto do emprego. Pero logo hai outras propostas, sinceramente, que me fan, non sei, que me extrañan, a do Partido Socialista dunha escola municipal de idiomas, pois me parece moi difícil. Primeiro, porque dentro das competencias municipais non temos esa competencia. En segundo lugar, porque xa temos moitos organismos creados que hai que dotalos de personal e financialos dos que xa temos. Por lo tanto, me parece verdadeiramente impracticable. E despois, porque penso que xa bastante temos os concellos que nos caen as competencias de todo o mundo para xerarnos ou crear outras competencias novas, sobre todo porque non temos financiación. Temos a mesma financiación que tiñan vostedes cando gobernaban, 13 millóns de euros. Iso é o orzamento de Marín que logo falaremos, e polo tanto isto dá para o que dá. Non se poden aumentar as plantillas, non se pode aumentar persoal. Unha cosa é falar durante a campaña electoral, e outra cosa logo, unha cosa é predicar e outra dar trigo. Bueno, un dos sectores, sen dúbida, fundamental para toda a nosa contorna, como non tamén para o Concello de Marín e o sector do turismo. Voulle dar de novo a palabra ao candidato do Partido Socialista para preguntarlle polas súas iniciativas, polos seus proxectos nesta materia. Antes de meternos un pouquiño de turismo, simplemente decirle a señora Ramallo, non sei por que dice que non se pode facer, será porque usted non o quere facer. Nós non temos competencia. Tampouco temos competencia en música, pero temos unha escola municipal de música. Non, é que é exactamente o mismo. É dicir, exactamente o mismo. Nós podemos facer, é o que queremos facer. Nós queremos que os rapaces, polas tardes, poidan ter uns profesores nativos que lles formen en idiomas. Para que cando sean e queran acceder ao traballo, teñan un currículum sobresaínte e lles posibilite a desempregados e a chavales ter unhas mellores oportunidades laborais. Do tema de turismo, para nós é fundamental adaptar o pexón para que se poidan abrir establecementos turísticos para reforma de vivendas en aluguer de curta duración, o que veñen sendo vivendas de verano. É unha oportunidade fantástica para que veña un turismo non invasivo. Nos non creemos nas grandes infraestructuras hoteleiras, creemos no que sempre funcionou en Marín. As casas que se alugan en temporadas de verano deixan moitos recursos dunha maneira compatible, armoniosa co vecindario, sin uns impactos negativos, e nós vamos a apostar por eso, modificando as nosas normativas para permitir ese uso. Pois a ver, por que aposta o Bloque Nacionalista Galego? En Marín temos un gran potencial turístico. Ademais, estamos situados nunha contorna privilexiada como é a comarca do Morrazo, cunhas praias espectaculares, e o turismo ten tamén moito que ver coa recuperación do noso patrimonio material e inmaterial que precisamos urxentemente poñer en valor. Dende o BNG apostamos por poder destacar a creación dun parque arqueolóxico de Marín, xa que temos un gran potencial. Hai ano e medio o BNG levábamos unha proposta para a creación dun plan arqueolóxico de Marín, onde se protexera, se recuperara e se divulgara, ademais, xa que podemos ser un referente en Galiza, e apostamos tamén pola creación dun museo etnográfico na Reitoral do Campo.
Ademais, aí estamos apostando polo rural. Queremos recuperar esa infraestructura e poñela en valor e enchela de contidos e ademais poñendo en valor a nosa historia e a nosa tradición. Apostamos claramente pola recuperación das festas de interés local, como son os maios, o enterro da sardiña, a danza de espadas e moitas outras actividades culturais que temos no Concello, e hai que darlle impulso, hai que protexelas e hai que poñelas en valor. Creación tamén de espazos de aparcamento de autocaravanas na contorna do lago de Castiñeiras e nas praias, sempre en consonancia co medio ambiente, pero apostamos claramente por reactivar o turismo marín e que a xente que ven polo Morrazo que non pase de largo de Marín. Temos moito potencial para aproveitar e todo isto ven ademais da man da cultura, na que propoñemos unha axenda cultural acorde a todas as épocas do ano. Pois imos co señor Franco. Antes de entrar, dicía vostede, señora Ramallo, que na campaña electoral, claro, unha cousa é predicar e outra dar trigo. Para a boa proba, a proposta que fixeron de piscina natural no embarcadoiro de embarcacións tradicionais, cando vostedes hai uns meses votaron en contra dunha proposta similar da Marea Marín no pleno municipal. Pero non pasa nada, non pasa absolutamente nada. Marín ten uns recursos turísticos moi bons, moi bons. Marín ten unhas praias das mellores da ría de Pontevedra, malla que o Partido Popular quiso destrozar a praia da Guete e de feito quedou moi tocada, pero quería deixala máis tocada aínda coa construción dun porto deportivo. Non hai moito. Ten patrimonio histórico, as igrexas románicas do campo, a igrexa románica de San Tomé, a ruta dos muiños tanto en San Xulián, na conca do río Neiboloira, as presas de regar, o Castro da Subidá, o Monte Castelo, o espazo Sete Camiños, que non se promociona en absoluto, un patrimonio arqueolóxico inmenso, que aínda queda, malla que moito do patrimonio, gobernos anteriores polo camiño foron deixando como foron deixando, que se foi destrozando absolutamente. Venme a mente, pois, por exemplo, agora, a casa dun premio Nobel que había Marín de chegar aí, que lembro de pequeno como esa casa se botou abaixo para construir, para a construcción. Como, así mesmo, hai moitas posibilidades, porque temos un patrimonio a súa vez inmaterial que tamén hai que potenciar. Por que non facer unha ruta de Gago de Mendoza, por exemplo? Por que non facer unha ruta de Gago de Mendoza cando é algo que temos aí, cando temos a casa de Gago de Mendoza? En Aguete é imprescindible catalogar os recursos turísticos, é imprescindible ver como os poñemos en valor. En Marín, malla todas estas potencialidades, non acaba de despuntar o número de visitantes. Posiblemente este problema ten moito que ver con que en Marín hai un grave problema para encontrar onde pernoctar. Totalmente. Nos para iso, pois, bueno, hai dúas propostas que poñemos en riba da mesa no noso programa electoral. Nun primeiro momento, que sería a necesaria construcción dun camping en Marín, é imprescindible, así como tamén a construcción dun parking de caravanas. Propostas de turismo co Partido Popular? Pois perfectamente, desta vez vou deixar a crítica para o final e as propostas para o principio. Propostas do Partido Popular en materia de turismo, pois efectivamente, seguir cos encantos que ten non só Marín, sino penso que desde o punto de vista turístico formamos parte da comarca, como decía a compañeira do BNG, da comarca do Morrazo, que somos máis de 90.000 almas, nunha contorna, penso que medioambientalmente e paisajísticamente envidiable, non? Non só o cuidado dos nosos arenais, que nada teñen que ver con outros da contorna, na calidade da area, na consecución de distintos servicios, nas melloras que se lle fixeron, na obtención por primeiro ano, despois de 10 consecutivos das 5 bandeiras azuis, que non é fácil, porque eso significa non só, eu non digo que sea só logro noso, que tamén, sino que durante moito tempo, non estou de acordo con vostede, a inversión en turismo se foi realizando desde distintos gobernos no punto de vista do patrimonio, no punto de vista das rutas e das sendas. Podemos crear, lle collo ese anzuelo, unha ruta a Gago de Mendoza, creamos moitas rutas ao longo desta legislatura, ademais é que hai moita afición a camiñar, moita afición ao senderismo, e penso que atrae tamén un turismo que se compasina tamén desde o punto de vista etnográfico, desde o punto de vista do patrimonio. Pusemos en marcha o Centro de Interpretación dos Petroglifos de Mogor, seguimos excavando no Castro da Subidá. Esos son reclamos que desde o punto de vista turístico se traen. Non estou de acordo coa candidata do BNG, penso que necesitamos infraestructura hoteleira. Marín carece de infraestructura hoteleira.
Penso que co plan xeral, a través da modificación que se fixo da Lei de Costas e a modificación que se fixo urbanísticamente nos núcleos do litoral, posibilita con esa modificación da Lei de Costas, esperemos que o Partido Socialista ahora non a toque, xerar equipamento nesas zonas, porque entre tener algo e non ter nada, non se trata de acolmatar a costa, pero ter algo, penso que, en fin, está moi ben a vivenda en aluguer, pero tamén penso que este tipo de establecimientos, parking de caravanas, o intentamos, urbanísticamente non é viable, fixemos un proxecto e ten que sacar adiante, porque non é doado, nin o tema do camping, nin o tema do aparcamento de caravanas, pero penso que o obxectivo é por onde hai que ir, e penso que aí é onde teñen que centrarse os esforzos entre todos, e penso que temos puntos de encontro. Preparando pola mañá este debate sobre o Concello de Marín, lía eu en prensa, o Goberno local cancela a súa débeda co Concello. Falamos precisamente agora do estado das contas municipais e dunha valoración por parte de todas as formacións sobre esta cuestión. Ten a palabra o candidato do Partido Socialista. En tema xa avanzamos antes, Marín é un concello moi modesto económicamente, ten uns ingresos os máis baixos de toda Galicia para concellos de 20.000 a 50.000 habitantes, temos uns ingresos por habitante francamente baixos porque temos unha presión fiscal escasa. Eso ten uns beneficios, pero tamén ten uns presuicios que todos debemos saber. Ten o beneficio de que a xente non paga eses impostos, pero tampouco ten os servicios que se derivan deso. Temos unha serie de condicións e somos conscientes desa realidade. Históricamente sempre tuvemos unha taxa de endebedamento baixísima, das máis baixas que había. Cando se podía chegar ao 140%, gobernando nós, tiñamos o 23% de endebedamento. Entón, en Marín, francamente, ni co Partido Popular agora, ni co Partido Socialista antes, hubo un problema real, nin de débeda, nin de endebedamento, nin de non ter cartos. Temos outro problema, que si somos honestos o temos que recoñecer, que é de ingresos. Ingresamos pouco para o tamaño de municipio que somos e moitas veces dos servicios que queremos ofrecer, pero non de endebedamento porque, gracias a Dios, os gobernos que pasamos por aquí supemos facer cousas sin necesidade de gastar o que non tiñamos. Pois a ver que opina o Benega? Pois, efectivamente, Marín ten unha recaudación moi limitada, pero hai algo que non logramos entender, que é como pode ser que un concello poida presumir de non ter débeda, pero á vez estamos tan carentes de servizos necesarios, estamos carentes, como xa dixen antes, dun centro de día, estamos carentes de servizos como unha biblioteca en condicións acorde ao século XXI no que estamos carentes dun auditorio, pero presumimos de superávit, non o logramos entender. Revirtamos o tema e teñamos unha débeda efectivamente unha débeda acorde co Concello, pero que se poida xestionar e teñamos os servizos necesarios. O rural sigue con servizos tan básicos como é de saneamento ou de servizo de auga, pois endebedamos o Concello e deamos a veciñanza os servizos que son precisos. Eso é o que ten que facer un Concello, darlle servizos a toda a veciñanza. Marea. Na nosa opinión, respecto do Departamento de Facenda, no Concello de Marín atopámonos con un departamento absolutamente escuro, opaco, onde a intervención municipal repara constantemente, onde se trocean os contratos para adjudicalos a dedo directamente. Hai casos incluso escandalosos de facturas onde para trocear o contrato se fai unha factura no mesmo lugar dunha reforma de vestiarios masculinos e outra factura dunha reforma de vestiarios femininos, como xa decimos, para non ter que adjudicalo. E prova de todo isto foi o traxe que lle fixeron a señora Ramallo deste Consello de Contas, hai cousa dun ano. O Consello de Contas, cito textualmente, advirte ao Concello de Marín de infraccións graves na fiscalización dos gastos. Non se levaron a cabo actuacións de control financiero nas prestacións de servizos públicos. Vostedes teñen constantemente, ao longo destes 8 anos, máis do 40% dos gastos reparados. A parte, noutra orde de cousas, tamén é certo o que se está comentando aquí. Marín ten un orzamento moi baixo. Marín ten incluso un orzamento máis baixo que outros concellos de inferior poboación. Por poñerlle un exemplo, o Concello de Teo, con 15.000 habitantes, ten un orzamento de 16 millóns de euros, e Marín, pois con 24.300, pois apenas chegamos os 12 millóns. Nos consideramos que aquí hai que empezar a aplicar unha fiscalidade xusta. Solicitamos os datos. En Marín hai máis de 150 pisos embargados polas entidades financeiras, incluído o Sareb, que
están absolutamente baleiros. Hai que multiplicarlle os bancos que se quedaron coas casas da xente no peor da crise, hai que multiplicarlle o IBI por 5. Ben, eu teño que decir que non coincido para nada, sobre todo con esta última actuación do candidato de Marea. A facenda municipal en Marín é envidiable, eu collo un pouco o testigo que decía o candidato do Partido Socialista. Temos uns ingresos moi baixos, porque temos uns impostos moi baixos, é dicir, a candidata do BNG dice por que non invertimos o superávit en un montón de cousas que son necesarias? Pois porque non podemos, porque non nos deixan. Pero claro, non pode ser comparar a veces concellos do BNG do lado, por exemplo, o Concello de Pontevedra, nos temos o IBI casi a metade, a unha terceira parte a tasa da auga, por exemplo. Polo tanto, non temos uns ingresos porque temos unhas tasas moi baixas. Desde logo, nestes 8 anos estuveron prácticamente congeladas. Eso que significa? Pois que en época de crisis, como decía antes, a que nos tocou gobernar, non se lle poden subir os impostos á xente. Vostede falaba de Teo. Claro, pero que a tasa do IBI de Teo é increíble. Pero es que socialmente non se pode comparar socialmente como está ahora mismo Marín. Marín non está para unha subida de impostos, non está socialmente para unha subida de impostos, e o decimos porque bonificamos e seguimos bonificando a tasa de auga e sabemos precisamente as bonificaciones do 100% que se lle fai a moitas familias que non teñen recursos. Por lo tanto, hai que centrarse en eso. É a primeira vez que conseguimos cancelar toda a débeda, é importante, pero é importante de cara ao futuro, xa remato, é importante de cara ao futuro porque nos vai permitir acometer esas grandes infraestructuras. Porque isto significa cumplir unha das cousas que temos que cumplir para que o Estado nos deixe pedir outros créditos. Eu recordarei a candidata do BNG cando levemos un expediente de crédito pleno para que vostedes o apoyen, para facer unha destas importantes infraestructuras. E penso que por aí é o camiño que hai que seguir, pero se fixe un importante esforzo, sobre todo en pagar a tempo aos proveedores. Todos esos reparos forman parte de eu si lle fago caso, señor xa remato, señor Franco, en moitas das cousas que vostede expoñe e quere facer, todas conlevarían reparo da intervención municipal, todas. Publicidade e estamos de volta de contado. Seguimos no Contrastes, Marín, e aínda nos quedan moitos asuntos que tratar, así que imos co primeiro, coas políticas sociais, coas políticas do benestar. Voulle preguntar á candidata do Bloque Nacionalista Galego precisamente por estas cuestións, que iniciativas ou que ideas ten vostede en mente de chegar á alcaldía? Pois neste bloque é imprescindível e é obligatorio empezar falando da perda de poboación. Marín perdeu nos últimos 8 anos, como xa dixemos ao principio, unha importante perda de poboación. Perdeu Marín 1.625 habitantes. Esta é a gráfica da perda de poboación. Isto é o que levamos perdendo en Marín nos 8 últimos anos. Marín retrocedeu 27 anos. Estamos no mesmo número de habitantes que hai 27 anos, no ano 1992. Con vostede, Marín, fai unha viaxe ao pasado, claramente. Dentro do BNG apostamos claramente polas políticas sociais, compre ofrecer alternativas á xuventude, poñer a disposición vivenda asequível para que a xente non marche de Marín, promocionar, como dixemos antes, o comercio local, hai que apostar polo comercio local e promover unha dinamización social e cultural que atraia a xente a quedarse en Marín. A política social é un dos piares máis importantes do traballo do BNG nos concellos. Servizos sociais en condicións óptimos que melloren a calidade de vida da veciñanza. O BNG aposta por unha política social forte, con un centro de día público, inclusión social, plan de envellecemento activo, plan de intervención comunitaria, dereitos das vítimas, fomento de igualdade, fomento de participación cidadá e hai que impulsar as asociacións. Impulso e potenciación de programas de voluntariado social. É imprescindível se queremos que a cidadanía aposte por quedarse en Marín. Bueno, benestar e a demografía que moitas veces van unidos da man, por non dicir sempre, imos con Marea Marín. Ben, pois como viñamos comentando, hai 1.200 persoas que nos últimos 10 anos, veciñas e veciños de Marín, que foron empurrados ao exilio. Isto ven dado por moitas das causas que viñemos falando ao longo do debate, a falta de acceso á vivenda pública, a falta de ter a oportunidade de posuir un emprego na nosa vila, e, por suposto, tamén se debe á política social que se ven exercendo no Concello ao longo destes anos. Inda hai pouco, hai cousa de 2 meses, vimos de coñecer un informe que destaca que Marín é un dos concellos de Galicia con menor inversión social.
Nos pretendemos darlle a volta polo forro a iso, incrementar como mínimo nun 20% o orzamento destinado á área de política social, potenciar os servizos comunitarios de axuda no fogar, na dependencia, loitar, porque tamén os servizos públicos son importantes a hora de defender a poboación e desde o punto de vista social estamos comprometidos a defender diante do goberno de Núñez Feijóo o restablecemento da ambulancia 24 horas en Marín, que se cubran as prazas de fisioterapia e que se, por fin, dunha vez por todas, máis alá de promesas baleiras de contido, se instale a radioloxía que estaba, por certo, no proxecto de construcción do Centro de Saúde e que tempo despois continuamos sen ter. Tamén apostamos polo centro de día. Un centro de día é imprescindible cando miramos a pirámide demográfica xa non só de Marín, sino de Galicia. E nos apostamos claramente por un centro do día na Casa do Mar. Como tamén apostamos por primeira vez na historia de Marín en crear unha concellería única e exclusivamente de muller coa dotación orzamentaria suficiente na loita pola igualdade e que iso vaya acompañando a súa vez de plans de intervención individuais. Bueno, pois en materia de benestar voulle preguntar á candidata a reelección polo traballo feito nestes últimos anos e tamén polos proxectos que ainda lle quedaron pendentes. Bueno, pois efectivamente eu, dentro de que a política de benestar social, penso que hai servizos públicos básicos que nesta legislatura se deu un paso de xigante. O tema do centro de saúde que foi aludido, efectivamente, foi un cambio sustancial, unir os dous centros de atención primaria, o centro da Rúa da Estrada co que existía na Casa do Mar, e facer un potente edificio, unha potente infraestructura de centro de saúde que penso que cambiou radicalmente a atención sanitaria para os veciños e veciñas de Marín. Se está licitando a radioloxía, yo digo polo candidato de Marea, por si non o sabe, está agora en proceso de admisión de ofertas, co cual teremos radioloxía, e se está licitando un novo contrato de ambulancias no que se contempla nun dos seus anexos a mellora e a ampliación do servicio de ambulancia de Marín das 18 horas que está na actualidade ás 24 horas que tiñamos no seu momento e que se restablecerá. Polo tanto, eu aí estou razonablemente tranquila, pero efectivamente a sanidade todas as melloras son necesarias. É necesario mellorar a atención primaria, é necesario porque a poboación se vai envellecendo e, polo tanto, hai que facer ese tipo de políticas sociais. Pero tamén se deu un paso de xigante, como decía antes, que se nomeou a escola infantil creada en Seixo, que produce tamén unha ampliación deses beneficios de cara á conciliación da vida familiar e laboral. E seguimos con servizos sociais porque casi duplicamos o que é a atención á dependencia, con axudas que proveñen de subvencións da Xunta de Galicia e se siguen realizando melloras en canto a, efectivamente, a dotar orzamentariamente, porque ao final é iso importante, o CIN, o Centro de Información á Muller, co asesoramento xurídico e psicolóxico ás vítimas de violencia de xénero, donde se as inclúen en distintos programas de emprego e penso que se sigue traballando de xeito importante. Efectivamente, se falou, non quero esquivar o tema en 2 segundos, do tema da demografía. A demografía, vais a Marín, queren atribuirme, non son tan importante eu para atribuirme ese mérito. A demografía baixa por varias causas, e se un estudia mínimamente o tema, son por 3 fundamentais. Primeiro, porque nacen menos nenos e nenas, eso é unha evidencia, cando se matriculan os nenos nas escolas, nacen moitos, porque hai un problema de demografía con carácter xeral non só en Marín. Segundo, porque os municipios pegados ás grandes cidades, lle pasa a Marín con Pontevedra, lle pasa a Vilanova con Vila García, lle pasa a Bueu con Cangas, non é culpa dos alcaldes, e despois non está medrando, Bueu non está medrando, e hai outros concellos, e logo porque temos un problema claro de vivenda, e remato, que aquí se aludiu moito ao plan. Na época boa, na que se construía, en Marín non se podía construir porque non había planeamento, e agora que hai planeamento non hai posibilidade económica porque non hai constructores, non hai promotores, porque a situación económica mudou. Tratemos de invertir esta tendencia, esperemos que o fagamos entre todos. Ahora, tratar de encargar a carga a un alcalde, entonces, os méritos de ter unha tasa de paro mellor, infinitamente mellor da que me deixaron que o logro da alcaldía, eu non o creo tampouco. Señora Ramallo, non podo estar máis en desacordo. Si por algo se vai a caracterizar o seu mandato é pola pérdida de población de Marín. En vermello, os últimos 12 anos onde gobernamos nós, en azul, os 8 anos que goberna vostede. Créame cando lle digo que pasará a historia por ser a primeira alcaldesa feminina, é verdad, a primeira, pero tamén a primeira vez que un alcalde
perde poboación para Marín. Nunca ningún alcalde saiu deste concello con menos veciños dos que entrou. Hai datos aí do PSOE, Nunca. moi baixos, Nunha legislatura jamás. jamais. Bueno, jamais se lle atribui a un alcalde. Lle permitiría que me deixara seguir. Nunca, ningún alcalde sae con menos habitantes dos que entrou. Claro, para usted isto non lle influye, é dicir, non é certo. Cando dice que é un problema xeral, non é certo. Non é certo, non é certo. Lle invito a que estudie. Por que o fixen? As contas de Arteixo, Culleredo, Vila García, Cangas, Lalín, Caldas, calquer concello mínimamente equiparable con Marín, somos o concello de máis de 20.000 habitantes de toda Galicia que peor situación demográfica ten, de toda Galicia, e cando usted quera, eu llo demostro, de toda Galicia. Entonces, claro, dice usted, no, é que nacen poucos nenos. Claro que nacen poucos nenos porque as parellas non poden vivir en Marín, porque estamos dicindo que como non hai vivenda e os alugueres son carísimos, non poden vivir. E usted dice, no, é que os alugueres son carísimos. E estamos dicindo, é que temos que entrar no aluguer, temos que darlle garantía para que a xente, as vivendas vacías, as poñan a aluguer. Porque se non as poñen a aluguer e prefire ter a fechada, temos un problema. Si paseamos por Marín e nos o fixemos, ves, hai rúas que teñen o 80% dos baixos comerciais fechados, o 80% dos baixos comerciais fechados, e se levanta unha vista, ve que están as fiestras de edificios completos fechados. Eso é un drama que se traduce en pérdida de oportunidades, pérdida de clientes para os comercios, e unha pérdida de futuro para Marín, señor Ramallo. Bueno, antes tiñan vostedes ganas de falar do rural, agora é o momento, falar deses servizos e desa atención que se lle dá ás partes máis rurais do concello. Ten a palabra a candidata do BNG. En primeiro lugar, gustaríame contestarlle a señora Ramallo cando fala da tasa de paro que é menor en Marín que outros concellos, efectivamente é menor porque a xente marcha, porque a poboación baixa e é avellentada, estás avellentando, por iso a tasa de paro é máis baixa. E, efectivamente, en toda a contorna medra a poboación, en todo o Morrazo, pero non só no Morrazo, sino nos concellos que están todo na contorna. Estamos entre os concellos que encabezamos a perda de poboación, comparados con concellos de interior, como pode ser de Ourense, onde aí a poboación está avellentada, estamos ao mesmo nivel. Respecto ao rural, pois o rural é un dos tesouros que temos no noso concello, en Marín, e está sufrindo unha situación moi grave de deficientes servizos públicos, como é saneamento, auga ou incluso luz, onde moitas veces o sistema está moi deficiente, e internet. Hoxe en día o servizo de internet é básico, tanto para a xente que traballa mediante wifi, como a rapazada que ten que estudar na casa e a xente que vive no rural ten que desplazar os seus rapaces onde teñan acceso a internet. Eso, neste século, non podemos seguir así con esa calidade de servizos. Apostamos pola protección do patrimonio cultural no rural, apostamos pola revisión de puntos de iluminación, promoción de roteiros, iso é crear emprego no rural, e, por suposto, apostamos por crear cooperativas no rural, cooperativas que, ademais, creen postos de traballo. Apostamos porque a mocidade teña unha saída de traballo creando cooperativas con produtos do rural. 90 segundos para Marea Marín. Ben, eu primeiro de todo gustaríame pedir un pouco de seriedade, porque claro que aquí se diga que a causa da baixada demográfica é que nacen menos nenas e nenos, ata iso chegamos, señora Ramallo. As causas da perda demográfica son outras. Falta de acceso a vivenda, emprego, ocio, son moitas as causas, pero non nos diga aquí que é porque nacen menos nenas e nenos. Entón vamos a intentar ser un pouco serios. Eu non interrumpín, por favor. No que respecta ao rural, alegrámonos de que o BNG efectivamente comparta a proposta que lanzamos antes de crear cooperativas no rural e de crear un banco de terras, e creo que aí podemos ter un vocable de colaboración. Por lo tanto, pola nosa banda, amosar a nosa alegría de que coincidamos nese aspecto. E despois consideramos que o rural hai que dotarlo de servizos. O rural de Marín hai un casco urbano que é a Cella, o segundo casco urbano de Marín, que é a parroquia de Seixo. Hai que dotar de servizos e reforzalos, desde a oficina de correos ata o centro de saúde, onde non está moi claro por parte do Partido Popular que goberna a Xunta de Galicia se ese centro de saúde vai a continuar aberto ou non. Hai certa espada de Damocles en riba. Nós imos defender iso
e potencialo, como tamén imos executar nun plan a 8 anos, dado que tamén foi unha proposta que María Marín achegou ao pleno, para levar a traída de augas a todas as parroquias do rural e a todas as casas que non dispoñen da traída de augas, porque, como todos saben, no verán do ano 2017 foi un verán moi seco, onde a xente que tiña traídas particulares quedou sin auga. Vostedes efectivamente aprobaron esa moción, contrataron o estudo e quedou no caixón. Nos queremos sacar ese estudo do caixón, que vostedes fixeron a instancias da nosa moción, buscar, evidentemente, o financiamento a través de fondos europeos e da Xunta de Galiza en un plan plurianual a 8 anos, a 7, 8, 9 anos, o tempo que leve, intentar, pois, como xa dicimos, achegar a traída de augas a todas as casas, así como tamén buscar as captacións propias. Teño que interrumpirlle, porque senón vostede polleu carrerilla. Que nacen menos nenos e nenas é un dato obxectivo, non é o que diga eu. Que nacen menos nenos e nenas en Marín e con carácter xeral. Temos un problema de demografía en Marín e noutros sitios. Temos un problema demográfico en Marín porque, efectivamente, nós non quedamos con un parque de vivendas como outros concellos que non haderon vendido no momento da crise e ora están tratando de vender a precios moi asequibles, que é o atractivo para as parexas xóvenes que necesitan o emanciparse ou buscar vivenda, ou a xente que necesita mercala. En Marín non a temos, efectivamente, porque aprobamos un plan xeral de urbanismo en momentos de crisis económica. O mellor, se no momento que o Partido Popular deixou feito un plan de urbanismo non o tiraron ao caixón, pois entonces estiveramos agora noutra situación, como esos outros concellos que vostedes nomean. Eso é así, o queramos ver máis ou queramos ver menos. Que baixou a taxa do paro un dato obxectivo, non lle vou a sacar o cuadriño, igual que, en fin, sobre o cuadriño do PSOE, pois non é totalmente real ese cuadro, non é totalmente real, hai que hilar fino e hai que velo polo miúdo. En segundo lugar, o tema do rural. O que fixo o Partido Popular no tema do rural, o que pretende seguir facendo é dotar as parroquias do rural dos servicios básicos mínimos. Fixemos un obrón, unha obra non, un obrón, primeiro con Acuanorte, despois denominada Coes, para ter auga en alta, con un depósito novo en Pardavila, que facilitará levar auga ás partes máis altas, e donde hai que seguir dotando esa rede secundaria. Claro que fixemos ese estudio. Hai que facer outro depósito na zona de Ardán, e hai que facer unha rede de auga para levala ás parroquias que teñen traída veciñal. Fixemos outro obrón en tema de saneamento. Estendemos o saneamento a moitísimas parroquias do rural, efectivamente, con fondos europeos. Hai moitísimas casas que ahora mismo teñen conexión o saneamento que antes non o tiñan. Esos son servicios para o rural. Esa é a aposta de cara ao futuro que seguimos facendo. E, polo tanto, esta é a nosa proposta de seguir. Moitas gracias. Señor Ramallo, os datos, si quere, os dou porque están publicados na páxina do Instituto Nacional de Estadística. Son 100% verídicos, non a tempo porque os debe descoñecer. As nosas propostas para o rural as podemos resumir, son bastantes máis, non? Pero as 4 que queremos destacar son unha brigada conxunta coas comunidades de montes para contratar xente da parroquia e que poidan facer durante todo o ano traballos para a Comunidade de Montes, pero tamén para o Concello, para limpiar cunetas, para arranxar lavadoiros, para poñer puntos de luz, para estar no día a día das pequenas cousas que son moitas e que ás veces desde os servicios municipais chegamos tarde. Queremos comenzar cunha rede de microtransporte que recorra o rural os xoves e os sábados inicialmente, xa o temos calculado, por suposto, son 45.000 euros, para que a xente poida vir a Marín sen necesidade de estar todos os días co seu coche, porque vivir no rural é moi complexo. Hasta que os nenos son pequenos ainda se vai levando, pero cando os nenos xa se emancipan e teñen 16 anos e teñen actividades, o pai vai, ou a nai vai de arriba para baixo co coche, colle o seu maior, que moitas veces está ao seu cuidado, ou baixa no centro de salud, é realmente difícil ter independencia no rural, porque hai unha dependencia total do vehículo, cando os rapaces e os maiores moitas veces xa non teñen capacidade de usalo. Entonces, vamos a facer esa primeira aposta pola rede de transporte municipal. Vamos a impulsar con un proxecto moi serio, en continuación co que xa se está facendo, para estender a auga no rural. Non o vamos a facer, Aarón, en 8 anos. Créame que iso é imposible. Eso é imposible. Facer un plan. Mire que no saneamento debemos levar 25 anos estendendo o saneamento polo rural e ven usted a facer a agua en 8 anos. E despois vamos a facer un plan de prevención de lumes.
para evitar todos os riscos dos lumes de verano. Bueno, introducimos máis asuntos no debate, falamos agora de participación, de fomentar que os veciños e as veciñas do Concello de Marín pois se impliquen na actividade política que acontece dentro da Casa do Concello, e falamos tamén de transparencia, a ver se o Concello de Marín é transparente ou se podería mellorar en transparencia. Nesta parte do programa arranca a roldas de intervencións o candidato de Marea Marín. Únicamente, gustaríame antes de nada facer unha aclaración porque ninguén falou da conservación dos núcleos tradicionais no rural que están fora do ordenamento polo plan urbanístico que vostedes aprobaron porque teñen retranqueos e a arquitectura tradicional do rural de núcleos como Soase, por exemplo, está en perigo e ninguén falou desto, sorpréndeme. Agardaba que alguén sacara o tema, pero sajámoslo nós, que para iso estamos aquí. Respecto da participación cidadá, temos un concello no que evidentemente non se lle permite á cidadanía como tal participar da vida política diaria. Nos para iso temos varias propostas. Primeiro de todo, entroncando, ademais, co rural que estábamos falando, consideramos imprescindible que en cada parroquia se forme un consello parroquial onde as asociacións veciñais e culturais estean representadas e manexen un orzamento anual. Manexen un orzamento anual porque tamén estamos polos orzamentos participativos. Así mesmo, os consellos que a día de hoxe se asisten, os concellos municipais de educación, o Consello Municipal da Muller, o Consello Municipal do Comercio e o de Inmigración, tamén creemos que deben manexar un orzamento e participar activamente nas decisións que se toman a este respecto. E a maiores, propoñemos a constitución dun Consello de Deportes, considerámoslo absolutamente imprescindible para que as subvencións que a día de hoxe se están entregando saian de aí. Propoñemos a creación dun Consello Municipal da Cultura, dende onde tamén, por primeira vez, desde hai moito tempo, se poñen en marcha novamente as subvencións culturais que nestes momentos son inexistentes en Marín e que se adxudican unha serie de axudas según as afinidades políticas de quen goberna, e nós estamos absolutamente en contra diso, como tamén estamos a favor da creación dun Consello da Xuventude para implicar a mocidade na vida política diaria e crear ese arraigo. É imprescindible que o tecido cidadán, que o tecido veciñal de Marín participe, malia que hai quen non queira. Bueno, voulle preguntar á candidata do Partido Popular, candidata á reelección, pola transparencia do seu executivo. Cree vostede que foi o suficientemente transparente? Bueno, pois, efectivamente, o tema da transparencia é unha asignatura que se empezou a dar a través da lei de transparencia, e moitas desas cousas houbo que cumplir, en as que non se puderon cumplir non é por non querer cumplilo, sino por non ter moitas veces medios para cumplilo. Cal é a maior transparencia? A información que se dá a diario da actividade municipal. Quen quera traballar e quen quera facer seguimento da actividade municipal a ten o seu alcance, desde o punto de vista económico, desde o punto de vista... Sí, señor Franco, desde todos os puntos de vista. Nós non estamos pola labor de aumentar os órganos e a burocracia. Temos unha mesa local de comercio, temos un Consello Municipal de Educación, temos un Consello Municipal de Inmigración, temos un Consello Municipal da Muller, temos unha mesa contra a violencia de xénero. Todos esos órganos hai que regulalos, teñen presencia de moitísima participación, asociacións e colectivos, e, polo tanto, esa é o noso obxectivo. Temos coordinado, desde o punto de vista social, unha mesa cos distintas ONGs de Marín de tipo social, que se coordinan e que teñen reunións periódicas. Nós non somos partidarios, como eu decía, de facer burocracia. Di vostede o tema deportivo. Temos relación total cos clubes deportivos e coas súas directivas. Subvencións aos clubes deportivos son importantes é que se paguen, non como cando nos chegamos que os clubes e as asociacións non poden vivir se fan actividades e logo non se lles pagan. Por que desapareceu? Había un padroado de cultura, por que desapareceu? Porque non funcionaba. Xa o hubo, eso xa o hubo. Por que non se dan directamente subvencións ás asociacións culturais? Porque non son capaces cada vez de cumplir os requisitos e non son capaces de realizar primeiro as súas actividades, despois facer toda a tramitación farragosa para poder cobralas. Por lo tanto, moitas asociacións que non hai ningún tipo de, ningún matiz político, nin moito menos. Nos apoiamos a todas e cada unha das asociacións que teñen proxectos, actividades de dinamización para Marín e os apoiamos. É unha maneira de que as asociacións pervivan e así o saben as asociacións. Se ti lle mandas adiantar
os cartos a unha asociación e pasar moito tempo para justificar e despois cobrar a subvención, non farían actividade. É moi importante o dinamismo que temos en Marín de cara asociativas, de cara ás distintas asociativas. No relativo á transparencia, decir que a transparencia está medida para o Concello de Marín. Concretamente cumplimos 41 dos 162 indicadores, o 25% da transparencia. Temos un porcentaxe de transparencia do 25%. Hai concellos como Lalín, Vilagarcía, Lugo que chegan ao 50% e hai outros como Redondela que chegan ao 89%. É dicir, o noso compromiso é aumentar esa transparencia. Vamos en 4 anos a superar o 50% dos indicadores que nos aconsellan que fagamos, porque ten que ser así, temos que ser transparentes, expoñer todas as cuentas e todo o que temos. En canto a participación, nos propoñemos no noso programa unha aplicación para o teléfono móvil que permita unha conexión directa entre o veciño e o concello, que permita, por exemplo, que se ten un punto de luz que non funciona, se lle saca unha foto, nos envía a posición desa farola e nos automáticamente xa sabemos que aí hai un problema, que hai un contenedor que está queimado, sin que teña que ir ao concello, facer un escrito, etc. Nos dá unha agilidade tremenda e ao mesmo tempo ese veciño vai poder recibir información sobre os eventos que se van a facer, actividades, etc. Si está disposto, si el quere recibila, se activa esa posibilidade e vai estar informado de todas esas cuestións. E despois vamos a fomentar as reunións parroquiais, unha cada 6 meses, e a brigada que falaba antes coas comunidades de montes vai ser o elemento que nos vai a permitir toda esa axilidade. Benega. Por parte do BNG temos unha proposta arriscada, pero tamén creemos que é a maneira de facer partícipe a toda a veciñanza de todas as decisións dos plenos municipais, que levar plenos municipais ás parroquias, especialmente cando se tocan temas onde van a incidir claramente nesa parroquia. Hai que facer partícipe a xente das decisións que se toman, hai que sair do concello, falar coa xente e tomar as decisións sempre escoitando a veciñanza, que é mellor que os veciños e veciñas para decidir do que lles vai a tocar directamente. Un exemplo, os veciños de Seixo, que querían un campo de fútbol e un polideportivo e non foron escoitados. E máis, foron castigados por non aceptar a proposta que se lle facía dentro do goberno. Iso é unha mostra de falta de transparencia e falta de participación cidadá. Apostamos tamén polos consellos sectoriais multisectoriais, consellos de cultura, de deporte, quen mellores que eles de monte, quen mellores que os que están involucrados e traballando neses sectores para elaborar unha axenda cultural, para elaborar unha axenda de deportes ou para tomar decisións e apostar polo rural, polo monte, pola produción ecolóxica, por exemplo. Hai que escoitar a veciñanza e hai que escoitar a quen está involucrado nos temas. Iso é transparencia e participación. Bueno, se os quedou algunha cuestión no tinteiro sobre estes asuntos, aproveiten e vamos a facer unha rolda moi rápida de apenas 30 segundos por formación, que di un titular sobre esta cuestión para ir rematando, e imos xa coa ronda final de intervencións. O seu problema, señora Ramallo, non é a burocracia. Non foi a burocracia durante estes 8 anos de goberno. O seu problema é que vostede non quere que as veciñas e os veciños a fiscalicen. Apenas lle deixa os grupos da oposición, porque agochan os expedientes nos despachos cando solicitamos, pois como para que os fiscalicen as veciñas e os veciños, non? Nos, se gobernamos a partir do 26 de maio, a partir dese domingo, e nos dá confianza a ciudadanía, non temos ningún problema en que nos fiscalicen. Ao contrario, necesitámolo porque temos pensado gobernar coa xente. 30 segundos para o Partido Popular. Bueno, a verdade é que, sinceramente, decir esas cousas, señor Franco, de verdade que é complexo. Mire, un cando está na oposición para fiscalizar o que ten que traballar. Vir ao Concello, consultar os expedientes, que están todos a disposición, señor. Non diga vostede que temos agochado, nin escondidos, señor Franco, por favor, nin escondidos. Deixamos que remate, 10 segundos imos co PSOE. Está mentindo. Deixamos que remate. Falar, si xa me chama mentirosa. 10 segundos, veña. En fin, polo tanto, mire, maior participación non houbo, porque sempre nos reunimos coa xente, e por querer puntualizarle a candidata a señora Bénega. Cando hubo un problema en Seixo, para facer un pabellón, o que fomos foi ali, o equipo de goberno, a reunirnos cos veciños. Imos co PSOE.
Eso é importante. Eu Eso é creo- importante. Eu creo, Sí, señor achantaxeados. Imos co Partido a reunirnos Socialista, cos veña. veciños. Eu creo- No, por para favor. nada. Eu Partido creo que Socialista. Eu creo que entre favorecer a participación e facer unha serie de consellos, xa que se fan moi dificilmente xestionables, hai un punto de equilibrio que non é facer consellos de todas as cousas, porque me recorda a consellos dou que para mí non teño. Non confía na autorganización dos Sí, veciños sí, de Marín. confío de sobra, non me veña vostede por aí. Mira unha cousa, o que é moderno é facer a app móvil, eso sí que é moderno, eso sí que é unha comunicación directa, cidadán, concello, tecnolóxica e de primeiro orden, donde Venega. vamos a poder ter toda a Explíquillo a xente información. maiores. Imos co Benega, 30 segundos. Volvo a dicir, a mellor maneira de participación cidadá e de transparencia é escoitar a veciñanza e escoitar a quen está traballando aí. Non esperemos a que os veciños veñan a solicitar e a queixarse. Vayamos onde a eles, escoitémolos, que é mellor que a eles para decirnos o que precisan. Bueno, pois imos agora sí que sí, con esa rolda final, ese minuto final no que cada un de vostedes se ten que dirixir aos seus veciños, a toda a audiencia de Canal Rías Baixas, por suposto, un minuto, unha intervención na que non poden facer lembren alusións ao resto de contrincantes aquí presentes ou tamén a aquelas formacións e candidatos que non están aquí presentes. Nesta parte arranca ese minuto final o candidato de Marea Marín, aquele a súa cámara, 60 segundos. Nostalgia. Nostalgia é a palabra que define a Marín nos últimos anos. Nostalgia dos barrios ateigados de xente. Nostalgia das rúas ateigadas tamén de xente na festa dos mallos. Nostalgia do mar. Nostalgia das escolas cheas de rapaces e de rapazas. Nostalgia do Marín mariñeiro. Nostalgia do Marín das nosas aboas. Nostalgia do Marín traballador. Nostalgia do Marín no que a Praza de Abastos vertebraba o comercio local. Nostalgia das amizades que marcharon e que queremos que regresen. A nostalgia ten que rematar o 26 de maio para recuperar Marín, para que medre Marín coa marea. Gracias, señor Franco. Imos co minuto final da candidata do Bloque Nacionalista Galego. Ten por diante ese 60 segundos aquela cámara. O BNG non ven a afrontar estas eleccións vendendo fume nin obras faraónicas. No BNG ofrecemos un proxecto para cidades serio, contrastado e recoñecido internacionalmente. Vendemos proxectos como se poden ver en Pontevedra, en Rianxo, en Tomiño, en Moaña. Marín ten que formar parte tamén deses proxectos. Facemos as cidades a medida das persoas, para as súas necesidades, porque no BNG cremos nas persoas, cremos no potencial que ten o noso concello e imos ofrecerlle a Marín o que precisa, servizos de calidade. Marín leva sufrindo nestes 8 últimos anos unha grave perda de poboación e nos imos a revertir esa tendencia porque imos ofrecer a Marín as necesidades que son necesarias e precisas, as que nos veñen demandando a veciñanza, polo que nos ofrecemos hacia a nosa cidadanía, aos marinenses, para que nos deades esta oportunidade. O 26 de maio ofrecémonos para mudar Marín, para facer de Marín o concello que precisamos. Santos, rematou xa o seu tempo. Derradeira intervención do candidato do Partido Socialista, 60 segundos aquela cámara. Seguro que todos coincidimos, todos os veciños voten o partido político que voten, o que queremos para Marín. Básicamente queremos unha cidade que non se quede atrás, que non se quede conxelada no tempo, que progrese, que avance, donde haya oportunidades de futuro, donde os nosos xóvenes podan quedarse a vivir, donde os nosos maiores teñan residencias da terceira idade, centros de día. Nos non nos resignamos a que todo siga igual. Non podemos permitir que 4 anos máis as cousas queden paralizadas no tempo. Nos non nos resignamos a que nada cambie. Viñemos aquí a este partido, encabezamos con toda a intención de facer posible ese cambio. Entonces, vos animo a que si o vindeiro domingo creedes que o Partido Socialista é a candidatura do cambio, do impulso e da renovación, que nos votedes. Gracias, señor Pazos. Minuto final para a candidata a reelección polo Partido Popular, 60 segundos aquela cámara. Ben, eu desde o Partido Popular o que quero é seguir pedindo ese apoio para un grupo de persoas, para un grupo de traballo que fixo ao longo destes últimos 8 anos cousas que parecían imposibles para Marín. Ese avance, ese dinamismo, esa capacidade de traballo que amosamos entre todos non queremos que se frene. Temos moitos proxectos de futuro para Marín, pero o que temos tamén contrastado é un balance destes 8 anos de moitas das cousas que se foron facendo.
Non foi fácil chegar aquí despois de 8 anos, pasamos moitas dificultades, deixamos un concello saneado, con uns proxectos de futuro por diante nos que moitos temos orzamento municipal, deixamos unha economía saneada e, sobre todo, temos a posibilidade de desbloquear as seguintes infraestructuras para o futuro de Marín. Queremos contar contigo e queremos contar co teu apoio. Penso que temos unha dilatada trayectoria, experiencia, un equipo compacto e non estamos dispostos a facer outros experimentos como se fixeron fai moitos anos. Vota o Partido Popular, esperamos contar coa túa resposta. Grazas, señora Ramallo, e grazas aos 4 por participar neste debate electoral, o primeiro debate da historia de Canal Rías Baixas, centrado no seu concello, no concello de Marín. Así poñemos o punto final a este novo debate electoral, non sen antes lembrarlles as vindeiras citas que xa temos en axenda aquí en Canal Rías Baixas. Mañá martes visítanos o concello de Vilagarcía, o mércores é a quenda dos candidatos do concello de Ribeira e o xoves poñemos o broche de ouro co concello de Pontevedra. Como ven, estamos xa camiño desa cita electoral, desa cita coas urnas deste vindeiro domingo. Graciñas, como sempre, pola súa atención. Adeus.